O paseo literario O Piñor de Carmen Martín Gaite afiánzase no calendario como unha interesante cita cultural para coñecer aqueles espazos de San Lourenzo de Piñor que deixaron unha fonda pegada na poética narrativa da novelista salmantina. De cara xa ao primeiro centenario do nacemento de Carmen Martín Gaite, é unha honra para o Concello de Barbadás estar planificando xa con vistas ao ano 2025 os actos de homenaxe a esta ilustre escritora que baseou 3 das súas novelas nestes fermosos lugares de San Lourenzo de Piñor. Moitos dos lugares que imos percorrer neste segundo paseo literario pois aparecen nas súas novelas. Eso é o verdadeiramente gratificador, o que fai que esta iniciativa este viva. A procedencia galega da familia materna de Carmen Martín Gaite provocou longas estancias nos veráns da posguerra que foron enchendo de anécdotas e descricións os textos da que sería Premio Nacional das Letras ou Premio Príncipe de Asturias. Esta segunda edición constitúe un punto de encontro para aquelas persoas amantes das letras, pero sobre todo apaixoadas pola produción literaria de Carmen Martín Gaite. Tamén forma parte como unha actividade máis para pôr en valor a importancia de San Lourenzo de Piñor na infancia e na vida da nosa Carmiña. Nesta segunda edición, como novidade, inaugurarase un panel no que figuran todas as paradas que forman parte do percorrido das 3 obras literarias de Carmiña situadas íntegramente en Piñor: Las ataduras, Retailas e El pastel del diablo. Pon no seu lugar, no lugar que merece a Carmen Martín Gaite, non? Despois de moitos anos de investigación é unha satisfacción ver como o seu pobo rinde homenaxe á escritora que o inmortalizou. Ten en conta que calquera persona en calquera lugar do mundo que estea lendo un libro de Carmen Martín Gaite vai estar visualizando a través da súa literatura as paisaxes, as casas deste lugar. De cara ao centenario supón un primeiro paso a inauguración deste panel, que é a antesala da señalización, da sinalética de toda a ruta que contará coas súas paradas, así como tamén a identificación na entrada deste lugar do nome literario que Carmen Martín Gaite lle puxo nas súas obras, que é Trimonte. O percorrido, no que xa se inscribiron máis dun 100 de persoas, comezará no Centro Social de Piñor ás 10:30 da mañá e concluirá no Campo de Roma, moi preto de onde se sitúa que foi a Casa Familia Gaite ata mediados dos anos 60 do século XX.